¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes. Bienvenidos una semana más a Vigo a Debate en Televigo. Y esta semana con un invitado muy especial. Nos acompaña el vicepresidente de la Diputación Provincial de Pontevedra, César Mosquera, que yo creo que es la primera vez, además, que está en esta mesa de debate. César, ¿qué tal? ¿Cómo está? Boa tarde. Hola, moi boa tarde. Pois sí. Benvido. Vamos a falar sobre estes case 4 anos, porque se vai cumplir dentro de poucos meses a legislatura xa completa, eses 4 anos de legislatura, de mandato, de coalición entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. Como podemos valorar estes 3 anos e medio que levamos de algo máis de 3 anos de, digamos, de asociación entre os dous partidos? E xa sabe que se dixo moito, especialmente dentro do Partido Popular, ao principio desta legislatura, que ese noviazgo non terminaba en boda. Pois engañáronse, creo que os feitos están aí, non? Creo que a propia situación, digamos, de certo deterioro, unha evolución negativa que tiña a Diputación nos 12 anos, señor Louzán, que hai que reconocer que algúns foron relativamente bons, despois hubo certo deterioro, e a necesidade de darlle certos cambios á Diputación, e igual tamén a veteranía que os que tuvemos que negociar e levar adiante o goberno, pois, pa nosa desgracia, pero temos, pois creo que logrou un goberno moi serio e moi sólido, non? E que andou impulsando cuestións. Cando hai un goberno de coalición, e aquí temos a Manolo Pérez, que o sabe perfectamente, o goberno de coalición, se hai unha máis mínima diferencia, magnifícase. Se hai un goberno monocolor, pode haber piñas e non se magnifica. Podo dicir con toda rotundidade, porque así é que na Diputación, nos anos, e logo desde o ano 91, que teño moita mili na Diputación, sempre intentei levarme ben cos presidentes e cos diputados que foron ali, por exemplo, con Martínez Herrera, teño posto moitas e moi longas parrafadas, é un home que se podía aprender, independentemente que podermos estar nas antípodas ideolóxicas, pois aseguro que dos gobernos da Diputación que vin nestes 28 anos é o máis coherente, o máis consolidado dese tempo. Podo contar aquí anécdotas, miles de o presidente e o vicepresidente levarse a paus, pero a paus é andarse facendo gatadas, pero do calibre, por exemplo, de cando quedaba vicepresidente, sendo os dous do PP, cando quedaba vicepresidente vaciaba as partidas, asinando cheques, podo dar nomes incluso de quen o facía e demais. Bueno, creo que tíamos unha responsabilidade e creo que estamos intentando levala a cabo. A xente non lle gusta, como estou convencido que o goberno de Manolo Pérez en Vigo fracasou porque estaba moi dividido internamente, e ao final fracasou. Xa sabemos que a xente tolera moi mal que un goberno este dividido, teña esa traducción pública ou non a teña, verdad? Entonces, sabendo eso, pois mira, pois non te metas a gobernar, se vas montar unha grileira e o vas facer mal, non te metas, porque ao final vas a ter pode haber circunstancias sobrevividas, evidentemente, pero bueno, afortunadamente as que houve fórmulas... Case por alusións vou darlle a palabra tamén a Manolo Pérez, alcalde de Vigo, senador, diputado, etcétera, colaborador habitual xa desta casa. Manolo, que tal? Como estás? Boa tarde. Que tal? Boas tardes. Bueno, vamos a ver, os gobernos, de dous ou de tres colores políticos, sobre todo os de dous, non teñen necesariamente por que rematar en boda. Non rematan en boda porque... Se que a boda é o final feliz, Sí, eu diría que nun proceso de, chamémoslle, de laicización da vida, pois hai parellas, son parellas con moita duración, nin pasan por a iglesia, nin pasan polo xulgado, ao mellor nin sequera se rexistran como parellas de feito, salvo cando está en xogo a pensión de viudedade dun deles. A verdade é que as parellas, estos gobernos bicolores, teñen unha característica moi importante, é que uns e outros necesítanse. E porque se necesitan, a veces quen ten opción ou quen tuvo opción de goberno monocolor,
me insiste pouco na época das campañas electorais dicindo, oi, a usted a quen vota? Vota o PSOE ou vota o Bloque ou vota Mareas ou Podemos, porque usted sepa que estos vanse xuntar despois. Bueno, pero esa é a situación. O importante dos gobernos, ao final, é que fagan a función, e todo isto depende moitísimo tamén das persoas, da sensibilidade, da capacidade. Eu constame que no caso de César, de Cesario, como eu lle chamo habitualmente, pois el ten un papel importantísimo no mantemento desa unidade, polo menos formal, porque os monocolores sempre hai alguén que pensa que, bueno, eu, a ver se saco a este, me poño eu, sácate ti, que eu subirei. Xugábamos na miña aldea, como non tiñamos xogos de ningún tipo, puñámonos un de espaldas contra outro, enganchábamos de brazos, inclinabas, tu outro aparecía encima e dice, onde estás? No taburete, e dicía o que estaba soportando o peso, báixate tú que eu subirei. Poñíanse de pé e a situación era a outra. Entonces, depende moito das persoas. Logo, o mellor por alusións, eu, a estas alturas da miña vida, xa non teño que xustificar ou explicar nada. Penso que, a pesar de todo, a pesar de non acompañarnos o éxito que a mí me houbera gustado ter cando tuve a responsabilidade de ser alcalde desta cidade, fixemos unha importante xestión, fixemos obras en materia de circunvalacións, ou de centros de saúde, etc. O que pasa é que, a veces, como era aquilo, diría os romanones, porque todo o que se dixo por aí simpático e punzante, ou foi Romanones ou foi Winston Churchill, como diría Manorio. Dice, con amigos como estes non necesito, para que quero enemigos? Evidentemente, no noso caso, digo desgraciadamente, xa non o poden explicar, houbo un factor externo, o mellor mesmo dous, en clave de personas que foron os que, pois, o mellor non tiñan gran interés, casi era preferible que en Vigo, eu digo, xa o tiña dito antes, que en Vigo, pois, non gobernara o PP, con tal de facer, como me dixo a min algún desos aos que eu me refiro que xa non está, en Vigo, con tal de facer un resultado digno, e logo ter un magnífico resultado en eleccións autonómicas e nas generales, o demais é nos igual. O mellor, incluso non lle era xiquera igual, porque nós íbamos a reivindicar. Eu recordo cando fun a reivindicar a Escola Superior de Música, se me dixo o meu querido amigo, eso vai pa Coruña ou pa Santiago, ou cando fun a pedir, me parece que eran 40 millóns de pesetas, que era o que necesitábamos para compensar a Gondomar, Bayona e Nigrán, a parte que eles tiñan na prisión do partido, no Coxeo Museo de Arte Contemporáneo. O resto conseguirámoslo nós desde Vigo, a través fundamentalmente de Esperanza Aguirre, de Miguel Ángel Cortés, daquela casado con unha viguesa, que era secretario de Estado de Cultura, tuveramos o éxito dunha financiación de 1.800 millóns de pesetas. Bueno, pois, aqueles 40 millóns tampouco tamén se nos negaron, e logo, claro, cando veías o que se invertía na Cidade da Cultura, pois a mí me gustou a imitación que fixeches, a de querido amigo. Iba a decir unha barbaridade. Sen querer facelo. Non decías tenías bicho en casa. Non decías pecados porque un non ten ese estilo, pero dice, home, para aí hai non sei cantos miles de millóns e a nós negan unos 40 millóns de pesetas, señores. Manuel Orío, xornalista, que tal, como estás, amigo? Boa tarde, benvido. Buenas tardes, encantado de estar aquí. Como ves ti toda esta situación, esta nova deputación? Yo lo veo con el ojo del ciudadano. Yo, afortunadamente, ya no estoy en primera línea de fuego y, por tanto, tengo la percepción del ciudadano. Lo estábamos hablando fuera de cámara, ¿no? Lo difícil que yo sospecho que es para cualquier gobierno de la Diputación, sea de un color o de otro, o sea de monocolor, o sea de dos,
transmitirle al ciudadano lo que realmente significa la Diputación y qué es estrictamente, en primer lugar, cómo se articulan o cómo están allí los señores que están allí, los diputados, es decir, porque la gente, por razones obvias, se ha ido haciendo cada día más desconfiada y también cada vez más ilustrada. Es Razones decir, no les han faltado tampoco. Claro, razones no les han faltado. Y además más ilustrada, afortunadamente, pues la gente lee más, sabe más, entiende más y exige más. Y por tanto, lo primero que se pregunta es cuál es el mecanismo, el sistema por el cual esos señores están ahí representándoles sin que realmente les representen estrictamente en nada. Es decir, proceden de una condición de las diputaciones que está más en el número de habitantes que tiene su municipio para articular la representación. Y en segundo lugar, ¿qué pintan las diputaciones? Yo creo que ahí hay un problema grave que no han sabido resolver, un problema de comunicación que no han sabido resolver los diferentes gobiernos. Yo he sido muchos años periodista en activo y he sido director de periódicos, he tenido relación con presidentes de las diputaciones de casi todos de todos los colores políticos, y yo creo que uno de los grandes problemas ha sido esa comunicación, que nunca se ha producido, que siempre se ha cortocircuitado inmediatamente, nada más abrir la puerta de la Diputación y salir a la calle, ahí se pierde el hilo. Pois vos tenéis tamén esa impresión de que non conseguides facer chegar a mensaxe do que estades facendo aos cidadáns? Sí, claro. É obvio que, sobre todo en canto vamos a maiores tamaños de cidades, non? Ou de vilas, o papel da Diputación queda moitísimo máis difuminado. Bueno, as diputacións, eu teño catalogado moitas veces, son un artefacto institucional, verdad? Nacido en determinado momento, nacido na Revolución Liberal do XIX, unha copia da francesa, da planta francesa, en que había realmente dous escalóns na administración civil, que eran o Estado e as provincias. Despois había moitos goberno militar, non sei que, pero eran só eso. Houve varios sistemas de elección, pero sería moi longo contar, pero o certo é que... Un paréntesis brevísimo. Qué bien y qué mal nos ha hecho Napoleón. Qué mal y qué bien. Es decir, al mundo en general, a Europa, a Europa en general. Pero en España, fundamentalmente, porque en España el concepto francés o el concepto del Estado napoleónico se ha transmitido muchísimo en la justicia, en las diputaciones, en el reparto de provincias, sí, etcétera, etcétera, ¿no? Entonces, hubo épocas en que non eran electos, eran nomeados directamente desde Madrid, hubo épocas tal. Bueno, retrocedéndonos aquí á Constitución actual, pois topámonos con que se crean as autonomías, as comunidades autónomas, que igual pasamos a 3 escalóns, e aparte entramos na Unión Europea, pasamos a 4. Claro, xa andamos excedidos. Entonces, ninguén sabía que facer moi ben, que facer cas diputacións, pero era un condicionante que, igual que sirva de distrito electoral ou de circunscripción, as provincias, etc., e as diputacións quedaron como elección de segunda orden, cunhas competencias cada vez menores. Podo dicir que a Diputación, por exemplo, de Pontevedra, pois nos anos, ao principio dos 80, debía ter o doble do orzamento de Vigo e xa anda na mitad, por poñer un exemplo, non? Foron quitando e claro, a elección, por exemplo, que é absolutamente perversa. Nos ali, os diputados, elixenos os concelleiros do noso alcalde do partido. O sea, non nos elixen os ciudadanos. Claro. O sea, que deso a dar o salto a que sea un instrumento caciquil que só depende dos intereses de quen te van a votar, porque non te votan os ciudadanos, pois hai un paso, non? Hai un paso que moitas veces se ten transgredido, non? Claro, nos concellos pequenos si se nota, é dicir, si se nota porque teñen pouca capacidade de investimento e actuación, entón a Diputación suple, non? Senón, habría que pasar outro mecanismo, non? Ese mecanismo ten que existir. O sea, unha mancomunidade, tal vez? Mancomunidade, facer concellos moito máis grandes como Portugal, por exemplo, que ten concellos, Portugal ten o mesmo número de concellos que Galicia, por norma, en principio, non deben ter menos de 20.000, se non unifícanos, hai algunha excepción, pero unifícanos, ou que a Xunta de Galicia tuvera un fondo para eso. Pero
evidentemente, estou falando aquí que son diputado de moitos anos, bueno, se hai institución, hai que gobernala, hai que estar na oposición, hai que intentar que os cartos dos ciudadanos se gasten o mellor posible. Por lo tanto, creo que, vamos, hai que estar aí. Ahora, despois son mecanismos, por exemplo, comentábamos antes, perverso, como mandan os cartos non do Estado, porque se financia, a Diputación é unha bicoca, non cobra en ese sentido, como non cobra impostos, non recauda, igual, bueno, recauda a través do oral, para un servicio, non é tal. Bueno, recauda a través do oral para o propio Concello. Sí, é un servicio que se presta, non? Pero que resulta que unha provincia que teña moitos habitantes, pero que ten cidades grandes, recibe os cartos polos habitantes. Pois esos cartos, digamos, que van para os concellos pequenos, maioritariamente, non exclusiva. Co cual, os concellos pequenos están moito mellor financiados, pois, por exemplo, na provincia de Pontevedra que na de Ourense, creando unhas discriminacións bastante serias. Desde logo, que dicir, vamos, témolo claro en moitos anos, e de feito, bueno, hubo varios intentos de reducir as competencias que as diputacións, aparte despois arrastran unha historia que non ten sentido, por exemplo, que bueno, os hospitais ainda se foron sacando progresivamente, pero que teñan centros educativos, que teñan a escola claro, porque en principio las diputaciones tenían ese aroma asistencial, y yo os quería, ya que vosotros conocéis muy bien ese ámbito de desarrollo político, porque los dos lo habéis... No, yo es una de las cosas que no, é unha verdad, das cosas que non foi diputado provincial, os demais teño casi todo. Pero has estado... Sí, bueno, pero estuve... En la administración local has estado ahí. Designé que en ese A mí me iban a gustaría representar a preguntaros a Vigo. los dos si hay manera de desvincular ese aroma o esa sospecha de institución manipuladora, electorera que la Diputación ha ido transmitiendo a lo largo de los años con cualquiera de los que han estado gobernando. Ollo co proceso para seleccionar as palabras de Manu Orío, moi delicado. Manu Orío é un virtuoso da palabra, non hai que explicar o obvio. A pregunta moi sinxela, existe a percepción entre os cidadáns de que a Diputación é un organismo partidista. Sí. Como se pode solucionar eso e se se fixo algo para solucionarlo? Vamos a ver, eu poñería 3 puntos. A Diputación ten unha orixe, ten xa longa vida, ao fin e ao cabo as provincias veñen do 1833, don Javier de Burgos. As diputacións visualízanse pouco, síntense máis que se ven. É dicir, a visualización de calquer formación política está evidentemente no Concello, todos o conocemos, ou por menos debíamos de conocer quen son os concelleiros do noso Concello, ou por menos os do partido da túa simpatía, polo que ti votache, tamén algúns por menos dos outros. Seguramente moitos pois caeríamos nunha dificultade, nun aprieto se nos dixeran agora dime os senadores por a provincia de Pontevedra. Oye, pois non o teño a mí, eu que me gusta moito a política, digo que me gusta tanto a política comer cas mans, nin estou na política nin como cas mans, pero sí que me gusta, pois tería dificultades a mellor para dicir máis de dos que son. E a Diputación, precisamente, porque dicía César, de ser ese organismo de elección de segundo grado, pois pasa máis ou menos desapercibida e a pouca xente. Eu quero recordar que o presidente da Diputación de Ourense había dito, Manuel Baltar, propoñía en algún congreso a elección directa do presidente da Diputación. A segunda cuestión que a mí se me plantea é o fenómeno da descentralización. É dicir, unha vez que temos a administración pública achegada a nós, porque antes era lóxico ir a Coruña, Lugo, Ourense ou Pontevedra para solventar un problema, sobre todo os pequenos concellos. Pero é que hoxe temos todo aí en Santiago, que ao remate, o paisano de Arbo é igual ir a Santiago que ir a Pontevedra prácticamente, desde logo o de Sober, pois é igual ir a Lugo que a Santiago, non? Entonces, hai que ter en conta este fenómeno o que nos pode levar a plantexar a continuidade ou
a supresión das diputacións, tema que non me parece que non é menor. Eu coñecín un estudio feito por estudiosos, lóxicamente, por profesores, sobre a mantenza ou non das diputacións. Non deixaba de ser bastante curioso, porque de 250, 300 páxinas, 3/4 partes, vamos a poñerlle, sí, 3/4 partes defendían a supresión, máis que a supresión, a reforma do mecanismo. Non ten moito sentido, pois que falábamos antes de que algunhas transferencias foron as deixando en mans da Administración Autonómica, entre outras cousas, porque lle eran... É que eso é precisamente o que dicía César Mosquera. Porque lle eran moi gravosas, é dicir... Cando estábamos na oposición, defendíamos unha reforma, senón a desaparición das propias diputacións. E agora mesmo, no goberno, o seguides defendendo. Eu deixo a asistencia sanitaria. Eu recordo haber negociado con Baltar Pai, estando en unha consellería, os temas sociales que eles levaban e que te querían endosar como fose a Xunta, porque eran temas de poucos ingresos, evidentemente. Pero isto aséntase sobre todo no fenómeno da proximidade da administración ao administrado. Hai cousas que xa non son necesarios. Manolo, é sobre a impresión que ten a xente... O terceiro punto, que é a reforma. É dicir, ruptura ou reforma. Eu non digo supresión, digo reforma. Por que reforma? Porque os concellos pequenos, os que debemos as circunstancias nacer nun pequenísimo concello, pois como eu en Sober, pois a Diputación é alma, é absolutamente alma e cuerpo para ese pequeno concello. Claro, e se seguimos andando, dicimos, entonces, supresión de concellos, pois... O que vive no Concello Grande dice que sí, o que vive no Concello Pequeno. Eu dixen a Pepe Crespo, e xa remato de verdad. Un día el había proposto isto nun congreso do PP en Pontevedra, e dixenlle, oxe Pepe, que fácil é dicir isto sendo alcalde de Lalín, pero pregúntalle o da Golada ou o de Rodeiro se van a estar de acordo. E mesmo o veciño que no Concello solventa moitos problemas. Pero o certo é que tanto, polo menos, a Diputación de Lugo, a Diputación de Ourense e a Diputación de Pontevedra durante moitísimos anos deron a impresión de ser entidades partidistas, rexidas e orientadas e a da Coruña tamén. Cando a presidía Romai ou cando a presidía Torres Colomer ou cando a presidía Salvador Fernández Moreda. Pero especialmente ninguén tira pedras contra o seu tellado, que carai. Pois ben, pois está claro, pois as 4, máis o meu favor. Aí é onde está, que decir, vamos a ver. As diputacións, como ente no que se supón que non ten ningunha obriga, o sea, non ten competencias, teóricamente está vacía de competencias, que para dicir, todo non pinta nada, non, perigo, porque non ter competencias non tes obrigas, non tes obrigas tes discrecionalidade, senón arbitrariedade, en fin, cousas máis graves. Entonces, si permite, pero é unha excepción, eu estou convencido que é unha excepción, eu non estaría vicepresidente, si se fora pola vía ordinaria, si permite, digamos, ter unha política ilustrada relativamente separada, digamos, do día a día. Claro, se ti tens que pagar as luces das rúas, pois telas que pagar. E se o veciño che pide máis iluminación, porque non ten ali, pois teria que poñer. E tes unha obra que acabas de chuscar. Dámolle parte da iluminación que vamos a ter en Vigo, que non te preocupes por eso. Acabas de chuscar e a capacidade que tes para dicir, vou dedicaros a isto, pois é bastante menor. Entonces, en eso nós fomos extremadamente contundentes. Foi a condición que puxemos para entrar no goberno, senón, pois non entramos. Que era, de feito, ni a presidente nin eu temos ningún euro de libre designación, de libre disposición. Ningún. Que debe ser a única diputación que existe no mundo mundial con esas condicións. 14 millóns, penso que tiña Rafael Luzán. Sí, bueno, 14, digamos, como di, con... 14 no papel, non? Con papéis, despois era tal, non? Ben, que digo un mecanismo, despois podemos entrar como usou, que sempre se pode... Entonces, esa foi unha condición. Claro, por exemplo, un programa que impulsamos, pois, esa foi a primeira idea, equidade absoluta. Claro, iso, en certo modo, é unha revolución, unha diputación. O sea, vamos, é máis, con quen tuvemos os maiores problemas? Cos nosos. Sin duda. Obviamente.
pero houve suficiente autoridade, suficiente consolidación do discurso para mantelo. Teño que dicilo así, reconocelo abertamente, que cando tuvemos os nosos, digo, os do PSOE e os do BNG, que tuveron máis problemas, porque agora que gobernan os meus, máis pa min. Máis para min, claro. Vale, pois non, máis o que non hai. Todo o que hai está distribuído con bases obxectivas ou en concorrencia competitiva que informan os funcionarios e non informan 5 ou 7 veces para que o proceso salga limpo. E despois, unha serie de cousas que sabemos que os concellos non ian a facer, non? Pois como o do compostaxe, que é unha obriga legal, pero non ian a facer, non? Ou do monte, ou, bueno, pois non, todas as medidas de reducción de velocidade, e máis. Iso si a Diputación se permite, pero eu son consciente que é unha excepción. Non fixémolo, bueno, pois porque eu conocía moi ben, ou nós conocíamos moi ben a Diputación e queríamos facer eso. Claro, porque senón, abstraerse, vou con este último asunto. A provincia de Pontevedra tuvo durante bastantes anos o triste récord de ser a que tiña os seguros máis caros de todo o Estado. Os seguros de coche, máis caros de todo o Estado. Igual que agora temos a gasolina máis cara de todos. Ben, pero isto foi durante varios anos, non? Ben, hombre, iso era, está claro por qué, porque a cantidad de accidentes que había era brutal. Independentemente de que mortes ou non, que estaban moi altos, pero máis. Bueno, pois intentar reducir, xa estamos, por exemplo, somos a cuarta ou quinta, xa logramos baixalo. Hombre, iso había que atacalo, había que atacalo. Bueno, pois a Diputación ten moitos kilómetros de vía, 1.700 kilómetros, máis cos concellos, que iso poden ser 20.000, calquera cousa. Pois facer iso, a Diputación pode facelo. Outra instancia, o propio concello, pois igual dificilmente. Entón, pódese facer. Entón, fixemos eso. Pero xa digo, eu son plenamente consciente de que hai unha circunstancia histórica, unha situación de cambio, demais, porque entendo que é moi difícil facelo en unha Diputación, porque ou tes autoridade, os que estás ali para decir, mire, votaron ustedes, ben, pero eu vou a defender isto. Vale, é a primeira vez que un programa, o sea, hai un programa publicado antes do goberno, aquí e tal, eu vou a defender isto. Se non me voten, agora, despois non me veñan, e tes autoridade para mantelo e dicir, non, mire, eu teño visto os presidentes da Diputación, tanto a Mera, como a Veredo, como a Louzán, en momentos de debilidade, bramando en arameo, digo, non co dixen públicamente, ora xa pasaron anos, se podo dicilo, bramando en arameo, pero que se creen estes meos, que se creen? No, o sea, dinllos cuarto do ano pasado, ainda nos gastou e agora ven aquí a montarme un lío porque queren non sei canto, pero, oye, que os veciños son todos iguales, entende? De todas formas, ¿tú crees que el ciudadano es consciente de que a la hora de votar en un ayuntamiento y de votar a la opción política que él quiere para su ayuntamiento, está votando también lo que quiere para la Diputación? Para nada, inmensa maioría non, aparte despois incluso xa explicar cal é o sistema é absolutamente, porque por partidos xudiciais. Entonces, Cangas, por exemplo, ten xudgados, ten non sei que, pero é do Partido Xudicial de Pontevedra, non? Ou aquí, non? Hai varios, hai Redondela, por exemplo. Houve unha reforma de partidos judiciais. Hai moitísimos anos, no 82 ou 83, daquela non houve. Falouse, pero non chegou. Sí, Porriño non, e a Loubriña, todo eso son de Tui, me parece. Sí, son de Tui. Vigo ten Gondomar, Bayona, Nigrán e Vigo, me parece. A reviravolta das contas, xa. Redondela e Pazos de Borbén, creo. Tamén creo que sí, bueno, pero hai que mirar. É que, fíxate, a que extremos chegamos... Nin sequera nesta mesa temos claro. Claro, entonces hai... Elixes un polo Partido Xudicial de Lalín, elixes un polo Partido Xudicial da Estrada, 11 polo de Vigo, 7 polo de Pontevedra, 3 polo de Tui, 1 polo de Pontareas, non? E 3 polo de... Cun sistema que depende dos partidos xudiciais, que eso supoño que a inmensa maioría dos ciudadanos nin saben o que é. A menos que sean especialistas. Nin saben o que é. Nin pensa en votar, nin pensa, cando vota para ter o seu alcalde ou alcaldesa ou que nos represente. Sin duda. E nada máis. Por a visualización, da que falamos. Manu, deixame un segundo, porque me están dicindo que temos que ir a publicidade. Enseguida volvemos. Saímos tamén á rúa para saber que o que pensan os cidadáns sobre a Diputación. Deberían permanecer ou non? A coñecen, non a coñecen? O vemos enseguida.